Boas tardes a todas e a todos, benvidos a este pleno ordinario do 30 de xullo. Vamos comenzar entonces, excusa a ausencia Andrés, non? Excusa a ausencia Andrés. Entón, o primeiro punto do orden do día é a aprobación do proceso da acta da sesión anterior celebrada o día 16 de xullo do 2020. Alguna cousa sobre a acta? Bueno, entonces sometemos a aprobación a acta, votos a favor da acta. Votos en contra, abstencións. Queda aprobada a acta con 7 votos a favor e 3 abstencións. Segundo punto do orden do día, dar conta das resolucións da alcaldía desde o número 362 ata a presente convocatoria. Están obra no expediente do pleno. Terceiro punto, dar conta de sentencias judiciais. A primeira sentencia judicial que vou dar conta é unha do 2 de marzo de 2020, no que a empresa Silfor Consulting SL demandou ao Concello de Viana por a adjudicación da obra aplicación tecnolóxica interpretativa das minas romanas de Caldesillos e accesos aos contidos para as persoas con discapacidade auditiva. Esa empresa non foi adjudicataria, demandou ao Concello por non adjudicar a obra e o Tribunal Contencioso Administrativo do Ourense número 1 desestimou o seu recurso contencioso administrativo e a parte condenou unhas costas de 600 euros. Esta sentencia non foi recurrida e xa é firme. A seguinte sentencia que vou dar conta é a sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia de data 19 de junio de 2020 da Fundación Cipri Gómez co Concello de Viana do Bolo pola licencia de obras na Fundación. Desestimou o recurso contencioso administrativo interposto polo Concello e o cual queda avalada a licencia de obras desta Fundación. Ten que pedir. Pois así dá. E avala a sentencia esta que non foi recurrida polo Concello, que podía recurrir ao Tribunal en casación ao Tribunal Supremo e non a recurrir. Outra sentencia que vou dar conta é a sentencia de contenciosos que temos contra a empresa Viacua Gestión Integrada de Augas de Galicia, que é a concesionaria de augas da capitalidade municipal. Esta é o xulgado contencioso administrativo número 1 de Ourense e é de data 29 de xullo de 2020. Esta sentencia desestima o recurso contencioso administrativo interposto pola Sociedade Viacua na que reclamaba ao Concello 50.594 euros como 24 e de varias facturas que foron presentadas ao Concello e que non foron pagadas porque non reunían todos os requisitos legalmente establecidos e tamén o pliego de condicións. Xa digo, foi desestimado este recurso contencioso administrativo e condena tamén ao recurrente ao pago das costas do proceso, que son 500 euros. A seguinte sentencia é do Tribunal Superior de Justicia de Galicia de 10 de xullo de 2020. Esta sentencia tamén é de Viacua, nos contenciosos que ten o Concello con Viacua, e nesta estima o contencioso Tribunal Superior de Justicia, e dalle razón ao Concello no recurso de apelación interposto polo Concello de Viana con respecto a obligación que ten a empresa de facerse cargo das depuradoras, neste caso concretamente a depuradora que hai indo para Conxeiro, a de Terroso, exactamente, que ten que facerse cargo do seu mantenimento e tamén ten que facerse cargo, en virtude desta sentencia,
outra sentencia que tamén dou conta é a sentencia que do Tribunal do Xulgado Social número 4 de Ourense que interpuxo Pablo Luís Salgado Fernández contra o Concello de Viana pretendendo quedar como personal laboral fixo do Concello de Viana. Este fallo tamén desestima a demanda presentada por don Pablo Luís Salgado Fernández e absolve ao Concello de Viana do Bolo, con cual dalle razón ao Concello nesta sentencia. Ese fallo non é un defecto de forma. Falla a favor do Concello por haber un defecto de forma. Está recubrida, ¿vale? Eu non son xurista para decir se ten defecto de forma ou non. A sentencia do Tribunal Superior de Justicia do Tribunal os xulgados social número 4 de Ourense dalle razón ao Concello neste contencioso posto por esta persona para quedarse como personal laboral fixo indefinido do Concello de Viana. Está recubrida, non? A ver, eu estou dando conta da sentencia. Eu non sei se está recurrido, porque ya estará en plazo. Se está en plazo, se pode recurrir ou non. De momento non chegou ningún tipo de comunicación do recurso. O terceiro punto da orde, o cuarto punto, perdón, da orde do día é dar conta dos escritos de abandono do grupo político do PSDG dos concelleiros Abelardo Carballo Alonso e Santiago Barca Barca. En virtud dos escritos presentados por estes dos concelleiros, a Corporación Municipal, a resolución da alcaldía, en virtud xa digo dos escritos presentados por estes dous concelleiros, dice textualmente e dáse conta porque a partir deste momento non forman parte do grupo do PSDG PSOE e pasan a ser non adscritos, co cual abandonan a ese grupo político. Entonces, a resolución que se emite primeiro tomar conhecimento do abandono de don Santiago Barca Barca do grupo municipal do PSDG deste concello, quedando integrado como concelleiro non adscrito. Segundo, tomar conhecimento do abandono do Abelardo Carballo Alonso do grupo municipal do PSDG deste concello, quedando integrado como concelleiro non adscrito. Terceiro, notificar ao grupo municipal do PSDG o abandono de don Santiago Barca Barca e don Abelardo Carballo Alonso do mesmo, e dar conta ao pleno do abandono do grupo político na primeira sesión que se celebra. Esta é a primeira sesión, despois do escrito presentado o 24 de xullo. Entón, pois, tamén foi comunicado a outra persona que queda no grupo municipal, que pasará a ser a portavoz, porque é a única concelleira que queda no grupo municipal do PSOE, porque se liga a PSOE. Quinto punto da orde do día: a aceptación se procede da cesión gratuita por parte da Asociación Veciñal do Goberno de Cova dun inmoble adicado ao local social. Isto foi elevado á Comisión Informativa, o dictamen desta Comisión Informativa pois indica que este local social, este edificio que ceden os veciños de Fornelos de Cova, pois para a Asociación Veciñal, non os veciños, a Asociación Veciñal As Neves de Fornelos de Cova, para no seu día, no futuro, pois facer un local social para dito lugar, dito parroquia de Viana do Bolo. Entón, xa digo, está toda a documentación da cesión na documentación do pleno. Entonces, xa é unha cousa que dicir sobre isto. ¿Algún tema? Sí, señor. Sí. Vamos a ver. No me voy a votar a favor, si no, pero unha cousa. Está gobernado por presupuesto de 2017, non? Acórdase o pleno do 28 de 11 de 2018, que chamou a esa xente de Pizza, xente de Fornelos de Cova, e dicía que non se podía arreglar a casa porque hoxe votaron contra os presupuestos. Acordas? Simplemente eso. E agora podemos facer. Os presupuestos son os mismos. Agora o que se pode facer é daquela non. Explique a ver que faltou a palabra. Usted ou eu, porque toda a xente encima fixo unha carolada. Acordas? Pues dígale a xente a ver que faltou
sí que non, porque o PSOE, o PSDG, Santiago Vázquez, o concelleiro, que votaran contra o presupuesto. Entón, que interesaba ahora outro presupuesto. E dígallo ahora, a xente a ver que apostou a palabra. Usted, si é, porque agora se pode facer, a ver que non. A ver, en primeiro lugar, o que estamos aquí debatindo é a aceptación ou non do local, non da realización do edificio, nin de facer nin de facer. Eu deixei de falar, se pode deixar de falar a mí, agradezo. De todas formas, como ben sabe vostede que é concelleiro, os orzamentos sí que están prorrogados, sabe vostede, e entonces os orzamentos cando se prorrogan, lóxicamente, as partidas volven a empezar a cero a primeiro ano. Eso no ano 18 non se podía facer porque non había orzamentos. No ano seguinte, se non hai esas obras que estaban previstas neses orzamentos e hai a partida presupuestaria, podránse facer. Porque a partida presupuestaria a día 1 de xaneiro, os orzamentos, ao prorrogarse, as partidas non é que se anulen, senón que volven a quedar como estaban no presupuesto anterior. Iso é o que dice a lei, non é que diga eu, dice a lei. Entón, se naquele momento se votaran os orzamentos, podría saber feito naquele momento. Agora, estamos 2 anos despois, e poderase intentar facer porque os orzamentos que hai prorrogados de 1 de xaneiro, pois non houve inversións noutros locales sociales, e hai unha partida económica para locales sociales que non ten un destino fixado, porque non estaba fixado no seu día ese destino. Entón, se non naquele momento, se querían facer, naquele momento, estou falando do ano 18, pois teñen que haber se aprobado os orzamentos no 18 porque iba a partida específica para ese local social. Agora, neste momento, o que estamos traendo, e o que traemos este pleno da corporación, é a primeira aceptación dese edificio que nos están propoñendo os veciñas e veciños de Fornelos de Cova para despois intentar facelo das partidas según están despois das prórrogas. Se naquele momento se votara o orzamento, xa estaba feito. Non se puido facer por culpa de que estaba destinado a outras cousas. Entón, a principios de ano, como as prórrogas, empeza de cero. Entón, dende logo, as partidas volven a empezar a cero e podense destinar sempre e cando non teñan unha finalidade posta no orzamento que se prorroga, pero neste caso non a tiñan, entón podemos intentar facer este ano. E iso é o que traemos agora precisamente para intentar facelo este ano. ¿Puedo decir algo? Vamos a ver, non hai peor mentiras que contarme de verdade. Usted solamente cos presupuestos que ten prorrogados solo pode facer locales sociales e rehabilitar edificios públicos. É o único que pode facer. Entonces vai haber dinheiro para locales sociales e edificios públicos. Pretende estar así 4 anos? Eu pregunto. Como? Pretende estar así 4 anos, solo rehabilitando edificios públicos e facendo locales sociales. Xa non queda acuerdo. Hombre, se usted é concelleiro saberá que as partidas presupuestarias se poden mover, independientemente de haber presupuestos ou non, independientemente de que haxa uns orzamentos aprobados ou non. E as partidas, hai determinados movimentos nas partidas de dinheiro dos orzamentos que pode decidir a alcaldía e hai outros que ten que decidir o pleno da corporación municipal. Entón, dende logo, porque non haxa uns orzamentos, o que inviabilizan unha aprobación de orzamentos é ter un plan o ano seguinte. É dicir, se nós temos un orzamento aprobado o ano 21, sabemos onde podemos gastar o dinheiro no ano 21 porque se aprobou con unha serie de elementos para aprobar. Se non, se se prorroga, nos realmente estamos as obras son as que había nese momento, pero se están realizadas, ese dinheiro podese modificar para facer outras, sempre e cando sean da mesma categoría. Ou, se non, o pleno da corporación pode decidir, eu poño un exemplo. Agora, eu poño un exemplo. Hai un presupuesto para festas. Este ano, xa anuncio aquí, o Concello de Viana do Gorro non vai facer festas, porque as causas que todos sabemos do COVID, pois, dende logo, é mellor prevenir que lamentar, e é mellor prevenir que facer unhas festas da forma que se fan normalmente, é dicir, con orquestas, con verbenas, con todo iso. Entón, dende logo, esta corporación, este goberno e este alcalde, tomou a decisión, despois de consultalo públicamente, tamén con personas
café, pero tamén con negocios, con tal, entonces consideramos de que non hai unhas garantías suficientes para poder facer as festas. Claro, esa partida económica non se vai gastar, que está aí, pois entonces esa partida, dentro do que é posteriormente a non facer as festas, pois teremos que modificala para poder gastar, senón quedará aí sin gastar esa partida. E, bueno, entonces nos entendemos co Concello de Viana do Bolo, pois que ten suficientes motivos para gastar ese dinheiro, non quedar aí sin gastar. Entón, lóxicamente, pois teremos que facer unha modificación orzamentaria para poder gastar ese dinheiro. Se esa modificación orzamentaria requiere un acordo plenario, terá que vir ao pleno para modificar. Se non o requiere, solamente con decreto da alcaldía se modifique, pois modificarei por decreto da alcaldía. Pero, bueno, desde logo non vai quedar aí, porque sería absurdo deixar unha partida de 60.000 euros que non se vai gastar sin deixar aí por negligencia ou por non ter ningún tipo de ganas de gastar. Entón, nos, dende logo, cando se prorrogan os orzamentos ao día 1 de xaneiro, que hai unha norma legal que dice que ao día 1 de xaneiro, se non hai presupuestos aprobados, se prorrogan, así non é que estemos nos solos. É que o Goberno do Estado, que eu sepa, está con os presupuestos de Illa de Montoro. E, sin embargo, non cerra o Goberno. É dicir, fanse obras, desde logo fixéronse hasta gastos multimillonarios agora polo tema do COVID. Pero non estou criticando. Pero digo que se fixeron sin orzamento, sempre. Entón, se logo a lei dice que non se pode tocar en nada cando non se aproban os orzamentos, como fai o Goberno do Estado? Como fan outros gobernos municipales cando non se lles aproban os orzamentos? É dicir, fan o que hai. Que pasa? Que ten que ser o que hai. Non podes dicir, bueno, pois, facer outras cuestións. Incluso, por poñer un exemplo, pois nós ahora recibimos este ano, pois, para contratar 4 personas para o plan rural, por dicir un exemplo, recibimos pedimos, fixemos todas as xestións, recibimos unha axuda da Xunta de Galicia para contratar 4 personas da plan rural, e esas 4 personas, e ese ingreso non estaba previsto no orzamento. Pois se incorpora o orzamento, esa subvención para contratar 4 personas, e eso é totalmente ilegal, e é o que se fai cando estamos orzamentos prorrogados. É dicir, a dificultade de ter uns orzamentos prorrogados é de xestión, é de ter os proxectos, é de un goberno propoña proxectos cara ao futuro. Se non se aproba, pois ten que andar copiando, pero, dende logo, o Concello de Viana executa os orzamentos, executou todos, e executas incluído o diñeiro que hai e que figura nos orzamentos. Aí están as contas do ano pasado que se aprobaron, se non se executou. Executouse prácticamente o 90 e pico % do orzamento que había. A día 1 de xaneiro temos outra vez o orzamento, entonces teremos que executalo. Entonces, como acaba ben de dicir, unha das partidas é a locais sociais. Pois, bueno, temos unha partida económica para locais sociais, se hai demanda, executarase. Se no futuro destes meses que queda non hai demanda de locales sociais, pois teremos que trasladar ese diñeiro a outras partidas que haxa necesidade e que non sea necesaria para locales sociais. Alguna cousa máis? Votos a favor da cesión gratuita? Apróbase por unanimidade. O seguinte punto do orden do día é unha moción presentada pola alcaldía relativo ao antitransfugismo. O pasado 24 de xullo... Señor alcalde, perdón, esta moción non estaba na comisión informativa inicialmente. Bueno, eu considero que había que votar ao pleno. A ver, a orden do día do pleno foi o alcalde bueno, entón, pois, pode propoñer cuestións que non necesitan unha aprobación pola comisión informativa. Igual que todas as mocións, normalmente, non van ás comisións informativas. Teñen que ir no orden do día. A ver, as mocións se teñen que ir para votar a ausencia, teñen que ser as que figuran no punto 8º, que é a moción robos e preguntas, porque non van. Entón, calquer grupo político ou calquer concelleiro pode, nese punto 8º, presentar unha moción agora a viva voz ou por escrito, sin antes prescribir no orden do día. Eso sí que se ten que votar a ausencia. Pero as que van no orden do día, o alcalde ten a capacidade legal
para facer o orden do día cando considere. Eso que é nas mocións, que non significa nada máis que un pronunciamento político, pois, dende logo, non teñen que ter un aval de ningún tipo de comisión informativa. E, de feito, a Secretaría non puxo ninguna pega porque se presentara na orden do día ningún tipo de moción. Señor alcalde, un momento. Eu quero preguntar da secretaria. O artigo 82.3 do Real Decreto 2568 diz o que non temos que votar a urgencia, pero sí temos que votar a inclusión na orden do día. Non hai, a orden do día está na orden do día. Déxeme ler. El alcalde presidente, por razones de urgencia debidamente motivada, podrá incluir en el orden del día a iniciativa propia o a propuesta de alguno de los portavoces asuntos que no hayan sido previamente informados por la respectiva comisión informativa. Pero en este supuesto no podrá adoptarse acuerdo alguno sobre estos asuntos sin que el Pleno ratifique su inclusión en el orden del día. La secretaria dirá si el legal o no. Está hablando de asuntos, no de mociones. De oración, Vamos a ¿no hacer hay más. asunto? A ver, eu penso que está aclarada a posición. Se despois consideran de que eso, pois reclame, é dicir, a moción está no orden do día, o orden do día foi recibido polos concelleiros con anterioridade legal que teñen legalmente establecidas as horas e dos días concretamente, é dicir, foi posto no orden do día, e o alcalde ten capacidade legal para poñer os asuntos no orden do día que considere, porque é o que convoca a sesión. Entón, neste caso, incluíuse unha moción que non é, xa digo, non é ninguna como a outro que é unha cesión de que ten que ir avalada, son cuestións, isto é unha cuestión de índole política, de que o alcalde, igual que outro membro da corporación, pois pode propoñer as mocións que considere. Entón, o PSOE e o Partido Popular pois non tiñan ningún tipo de moción, entón non se incluiu no orden do día, porque senón houberas incluído, e de feito, moitas veces, a maioría das veces, as mocións que presentan non van ás comisións, van directamente ao pleno, e iso é as mocións que presentan ao pleno. Sempre votamos la urgencia. Non, a urgencia é cando se põe no punto oitavo, no punto oitavo. E senón, mire, a ver, agora acabamos de aprobar a acta, perdón, non entredes en diálogo. É dicir, non, agora, aquí hai unha moción, unhas mocións, por exemplo, que no pleno que acabamos de aprobar a acta, hai mocións do BNG e mocións do PSOE e non foron a ningún tipo de comisión. Esas, ya aprobamos a acta agora mismo. E foron dúas mocións, unha do BNG e outra do PSOE, no pleno pasado que iban na orde do día, non foron por urgencia e non houve ninguna comisión na que se foran tratadas. As mocións non ten por que ser tratadas en ningún tipo de comisión. Entón, a moción vou pasar a ler. Hay que votar a urgencia. Vale, pues, a ver, o pasado 24 de xullo entrou no registro do Concello por favor, deixa falar, se non, eu non obligo a votar a ninguén a moción, lóxicamente cada un ten o seu voto e pode tomar a decisión que considere co seu voto. Dende logo, a moción está legalmente establecida no orden do día e non hai que votar urxente ningún. O pasado 24 de xullo entrou no registro do Concello comunicación de Abelardo Carballo e Santiago Barca, concelleiros que formaban parte do grupo municipal do PSDG-PSOE de Viana do Bolo, na que indicaban a súa baixa deste grupo para pasar a non escrita. Esta comunicación e a posterior pase a non escrita neste momento abandona a sala a concelleira do PSOE, María Paz, que coordinata. Di un motivo. Motivo non eu non o dixo. Por motivo que está como abajo. A ver, o pasado, por favor. O pasado 24 de xullo entrou no registro do Concello de Comunicación de Abelardo Carballo e Santiago Barca, concelleiros que formaban parte do grupo municipal do PSDG
PSOE de Viana do Bolo, na que indicaban a súa baixa deste grupo para pasar a non adscrito. Esta comunicación e posterior pase a non adscrito pode dar lugar a unha alteración na correlación de forzas resultante do proceso electoral das eleccións municipais de 2019. Segundo os acordos suscritos por distintas forzas políticas, entre as que se atopan o PP, o PSOE e o BNG, se estas persoas permanecen na corporación, na súa condición de non adscritos, no canto de emitir pasarán a ter a condición de tránsito. As forzas políticas que conforman a Corporación de Viana do Bolo son suscriptores do Pacto Antitransfugismo e das súas posteriores modificacións e engádegas. Entre eses acordos figuran como segundo pacto adicional en relación con o transfugismo nas corporacións locais o seguinte. Primeiro, aos electos do presente acordo enténdese por tránsfugas aos representantes locais que, traicionando aos seus compañeros de lista e o de grupo, mantendo estes últimos a súa lealdade coa formación política que os presentou nas correspondentes eleccións locais, ou apartándose individualmente ou en grupo do criterio fixado polos órganos competentes das formacións políticas que os presentaron, ou habendo sido expulsados destas, pactan con outras forzas para cambiar ou manter a maioría gobernante nunha entidade local, ou ben dificultan ou fan imposible a dita maioría ao goberno da entidade. Cando xurdisen dúbidas sobre que membros dunha lista e ou grupo político incurren no transfugismo, será a formación política que os presentou a que deberá aclarar por escrito cales deles se apartaron da disciplina do partido, a efectos da súa cualificación como tránsfugas. As medidas previstas neste acordo con respecto aos tránsfugas será igualmente de aplicación a aqueles membros das entidades locais que se beneficien da súa conduta. Segundo, os partidos políticos que suscriben este acordo comprométense a rexeitar e a non admitir no seu grupo político local a un concelleiro ou a calquera outro cargo representativo local integrado na candidatura de outra formación, mentres manteña o cargo conseguido na súa candidatura original. Do mesmo xeito, comprométense a impedir a utilización de tránsfugas para constituir, manter activamente ou cambiar as maiorías de goberno das institucións públicas, a non apoiar ninguna iniciativa que proveña dos mesmos ou a non animar o transfugismo político a través da adopción de medidas disuasorias de carácter regulamentario e protocolario. É vontade deste pleno expresar que as forzas políticas que o conforman non utilizarán ou favorecerán a figura de tránsfugas para alterar a vontade popular da veciñanza de Viana do Bolo e promover ou facilitar mocións de censura. Non se pode perverter nin manipular o votado polas veciñas e veciños de Viana do Bolo. Por todo, anteriormente exposto, o Pleno da Corporación acorda: 1. Que ningún dos grupos municipais integrantes da Corporación de Viana, nin ningún dos seus concelleiros e concelleiras asinará ou participará en acordos que incumpran o Código Político e Ético derivado do Pacto Antitransfugismo, como pode ser unha moción de censura. 2. Dar traslado do presente acordo á dirección das forzas políticas que están representadas na Corporación de Viana do Bolo. Entonces, dou a palabra ao portavoz do Partido Popular. O Partido Popular de Viana do Bolo non vai entrar a debate, só a argumentar que o dato cronolóxico que trae vostede, pois efectivamente falta un episodio, está a falar dun pacto que debe ser 10 anos. Os grupos políticos en Madrid manifestaron a vontade de reunirse e valorar e analizar a actividade durante estes 10 anos deste pacto, e principalmente reunironse para reformular o pacto de antitransfugismo, sempre adaptándose ao disposto polo constitucional. Efectivamente foi 11 cando se xuntaron, 29 de xuno. Entón, como vostede ben sabe, que debería saber, o Constitucional no ano 2018 votou abaixo varios puntos deste pacto de antitransfugismo porque eran anticonstitucionales. Entón, evidentemente, nos imos votar en contra. Moi ben. Dende logo, o que me acaba de dicir, pois, deixame un pouco asombrado, porque resulta que acaban de reunirse as forzas políticas, como ben dixo vostede, no día 11, en Madrid,
todos os partidos políticos representados no pacto, incluso chamaron aos que non estaban representados neste pacto antitransfugismo para darlle un pulo máis a este pacto antitransfugismo e evitar precisamente situacións nas que acabo de repetir, que son cando concelleiros que son elixidos nunha lista se cambian de lista electoral, se pasan ou non escritos. Entón, esa reformulación, perdón, a ver, hasta ahora son alcaldes. El día que me pagáis la moción a censura, pues igual non son, pero hasta ahora son. Entón, Creo que eso xa se veía. alcalde. Entón, esperai un pouco, tampouco non teredes tanto apuro de xa exercer antes de facer a moción de censura. Entón, desde logo, o espírito dese pacto queda reflejado nestes puntos que non foron derogados por ningún tipo de tribunal constitucional. Estes dous puntos que acabo de decir, que son puntos políticos, o sea que digo que as forzas políticas firmantes que deben seguilos, e iso non foi derogado por ningún punto, por ningún sentencia do Tribunal Constitucional. Dende logo, pareceme bastante grave unha forza política que no día de onte foi unha das convocantes dese pacto para facelo efectivo e para facer forza, non polo caso de Viana do Bolo, senón por moitos casos que pasan no Estado español. E resulta que xa digo, o Partido Popular foi un dos convocantes deso, convocaronse incluso outros forzas que non estaban nese pacto, quedouse no orden do día, quedouse en formular e reformular incluso medidas legislativas para 1 de setembro. Entre todas as forzas políticas estuveron todas de acordo en darlle vixencia, seguir vixencia o pacto antitransfugismo, e agora unhos representantes desa forza política anuncian que van votar en contra do que dice a súa propia dirección do seu partido, vale? Eu non son libre de facelo, pero dende logo a dirección do seu partido en Madrid non opina desa maneira, e así o expresou na reunión do pacto antitransfugismo. Se vostedes queren desautorizar o seu partido, pois son libres de facelo, dende logo, pero o seu partido nese pacto antitransfugismo insistiu de que había que non manter todo isto, senón incluso facelo máis efectivo. Entón, iso é decir que se vota en contra porque non está vigente, pois dende logo non é o que dicen a forza política que representa o Partido Popular en Madrid e a Dirección Nacional e a Dirección Estatal do seu partido. Algúnha persona, algún concelleiro máis ten algo? Eu quería aclarar unha cousa. Sí. Eu quería aclarar unha cousa. É dicir, un trato a político que se cambia de partido. Non dá para nada de pasarse nos feridos. Nosotros salimos dun partido. Non nos pasamos a ningún outro. Vale? Que quede claro. Vou ler outra vez o que dice... Dale. Esto a mí no me entiende. No me entiendes un vos. A ver, espero que se deixe falar, e senón, a persona que non tal, pues terá que abandonar o salón de pleno. Bueno, o salón de pleno non, a Casa da Cultura, que estamos aquí precisamente por os motivos que estamos. Pero, bueno, desde logo, aquí todo o mundo ten dereito a falar, concretamente os concelleiros todos ten dereito a falar, e nadie lle está impedindo falar, e o alcalde, por suposto, tamén ten dereito. Vou volver a ler o artigo primeiro que dice, e iso está en vigor, e de feito no día de onte, pois refrendaron todas as forzas políticas, incluído o PP, o PSOE e o BNG. E máis. Pero, bueno, esas tres que están presentes nesta corporación refrendaron todo o que dice o pacto antitransfugismo. E dice o primeiro artigo: aos efectos do presente acordo, enténdese por tránsfugas aos representantes locais que, tradicionando aos seus compañeros de lista ou de grupo, mantendo estes últimos a lealdade que a formación política que os presentou nas correspondentes eleccións locais, a forza política, ou apartándose individualmente ou en grupo do criterio fixado polos órganos competentes das formacións políticas que os presentaron, ou habendo sido expulsados destas, pacta con outras forzas
para cambiar ou manter a maioría gobernante nunha entidade local, ou ben dificultan ou fan imposible dita maioría ao goberno da entidade. Cando se os dixen dúbidas sobre o que os membros dunha lista ou grupo político incorreron no transfugismo, será a formación política que os presentou a que debe aclarar por escrito cales deles será apartaron da disciplina do partido a efectos da súa calificación como tal. Nos, de momento, ustedes pediron a baixa do Partido Socialista no grupo do Partido Socialista. Nos, lógicamente, o Partido Socialista se considera que siguen sendo do seu grupo, pois terá que mandar unha comunicación ao Concello, e supoño que agora xa teñen comunicación oficial, porque a comunicación oficial da portavoz, da persona ou da concelleira que queda, recibiu-a concretamente, esa comunicación oficial recibiu-a o 28 de 6. Hoxe estamos a día 30, hai 2 días que recibiu a representante do PSOE, recibiu unha comunicación dicindo que vostedes dous vos apartaran que marcharais do grupo do PSOE, ou do PSDG-PSOE. Entón, nós non recibimos ninguna contestación, entendemos que está de fora do PSDG-PSOE, porque o PSOE, supoño que se marcha e se lle comunica e non dice nada, pois imagínome que non estaredes, porque pedistes salir das siglas. Entón, isto dice claramente aquí, xa digo, non vou seguir lendo, pero o que dice claramente estes artigos é que as persoas que se marchan dos seus grupos políticos se consideran tantas. Isto non o digo eu, dice o acordo que fizeron entre todas as forzas políticas no Congreso dos Diputados e nas que están o PSOE, o PNG e o PP. O PP, o PSOE e o PNG, ou como que se debe chamar. E aparte, máis partidos do ámbito estatal. Pero nós, os que estamos representados aquí, tamén non firmamos. Alguna cousa máis? Bueno, pues entonces pasamos a votar a moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda rexeitada a moción con 5 votos. Queda rexeitada a moción con 5 votos en contra e 4 a favor. Pasamos ao 7º punto da orde do día, que é unha moción presentada polo Grupo Municipal de Banegar relativa á utilización dos fondos municipais por parte do Goberno do Estado. Dou a palabra ao portavoz do Banegar. Ante a situación de incertidumbre que se está xerando nas administracións locais galegas, dende o BNG manifestamos o noso profundo rexeitamento a calquer tentativa de incautuación ou bloqueo dos fondos municipais por parte do Estado, xa que as necesidades estatais non poden anular as necesidades locais. Sorprendeu-nos que este venres pasado a FEN convocase unha xuntada extraordinaria da súa Xunta de Goberno para presentar e aprobar un acordo entre o Goberno de España e a FEN para, segundo consta textualmente na convocatoria, contribuir desde los municipios a desarrollar una movilidad sostenible, la agenda urbana y políticas de cuidado que apoyo a la cultura. Baixo este eufemismo, o que acordo a Boxa non é ni máis ni menos que o Estado faga unha operación para dotarse de liquidez e consta dos remanentes municipais. Estamos falando que a cantidad de remanentes das entidades locais galegas estímase en unos 890 millóns de euros. A reacción de rexeitamento xeralizado fixo que o presidente da FEN se vira na obriga de suspender a Xunta de Goberno, na que pretendía determinar este acordo. A excusa do Ministerio para justificar esta proposta en base en posibilidade de incumplir a Lei de Estabilidade e a chamada Lei Montoro é que así non lle computa os concellos como deben. É un insulto de inteligencia. A Comisión Europea acordou flexibilizar a limitación do endeudamento dos Estados como consecuencia da crise do COVID. Os Estados van poder incrementar a débeda, mas, segundo a interpretación do Ministerio, a única administración que vai a poder incrementar a débeda é a Administración Xeral do Estado. A Administración local non debe ser Estado e non vai poder incrementar a débeda. Vai a supoñer, no caso de Galicia, un 0,3 do PIB galego e estar ao límite no 3.
En cualquier caso, é fundamental garantir a posibilidade de utilización de fondos ou endeudamento por parte dos concellos non sexa utilizado por outras administracións para buscar financiamento e asunción por parte de entidades locais de competencias impropias, cargando así sobre os municipios o custo de servicios que non poden nin deben ser asumidos. Esta é unha bella demanda do municipalismo galego e así quedou reflectido nos relatorios aprobados na Asamblea Xerais da FEGAM, celebrada no mes de novembro pasado, en a que por unanimidade se acordou demandar a flexibilización e utilización do remanente superávit a cualquier tipo de inversión que redunde en beneficio da comunidade, extendendo o ámbito temporal de aplicación e considerando a posibilidade de poder aplicar parte do mesmo en gasto corrente. Por todas estas razóns, o BNG demanda do pleno desta Corporación Municipal os seguintes acordos. O seguinte: instar a Xunta de Galicia a solicitar ao Goberno español a derogación da Lei do 2/2012 de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera para permitir ás entidades locais atender as competencias propias con cargo a remanentes ou superávit, así como ampliar a capacidade de endeudamento das administracións locais para afrontar estes pagos. Que a interlocución do Goberno do Estado cos concellos galegos se estableza a través da FEGAM, entidade na que están representados a totalidade dos concellos galegos e as 4 diputacións provinciais. Vamos a ver, o Partido Popular ten unha moción parecida sobre a utilización de fondos municipais por parte do Goberno. Fixo unha proposta de acordo que foi máis de manifestar a lei de estabilidade, o profundo rexeitamento a cualquier medida, pidiuse flexibilizar a regla de gasto e o resto de reglas conocidas, transferencia dunha parte proporcional de fondos europeos que reciba España as entidades locais para poder compensar o impacto do COVID, prorrogar os prazos para que as entidades locais poidan executar os investimentos financieramente sostibles financiados con cargos superávit de 2018-2019 e creación dun fondo de 5.000 millóns de axudas directas e sin condicións de entidades locales e de fondos específicos por valor de 1.000 millóns de euros para compensar o déficit nos servicios. En relación a esta estou na moción que temos nós, que o noso partido presentou xa e se leva a presentar en varios sitios, respetar e garantir a autonomía que a Constitución Española e as leis otorgan as entidades locales para a xestión dos seus recursos, para a xestión do dinheiro público que é de todos e cada un dos españoles, non dun goberno concreto. Atender as demandas das entidades locales, especialmente a referida a flexibilización da regla de gasto, e o resto de reglas contidas na Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera. Que se pretende modificar algunhas das leis que afectan a autonomía facendo ou estabilidade financiera das entidades locales valide ditas modificacións no Congreso dos Deputados e que o Ministerio de Facenda cumpra coa totalidade do acordo consensuado por todas as forzas políticas, incluído que foi consensuado por todas as forzas políticas, incluído o Partido Socialista, no seo da Federación Española de Municipios e Provincias. Esta é a moción que está presentando o Partido Popular. Se ustedes, penso que é máis compleja que ustedes presentan, se aceptan esta enmienda, podemos meterla. A ver, a proposta que presenta o BNG ten no primeiro punto concretamente que instar a Xunta de Galicia a solicitar ao Goberno español a derogación da Lei 2/2012, que é a Lei Montoro, que nos impide gastar os remanentes que ten os concellos. O Concello de Viana, por exemplo, pois ten unha serie de remanentes económicos pois bastante importantes que non se poden gastar por culpa desta Lei de Estabilidade Orzamentaria, a Lei 2/2012. Que as necesidades que ten Viana, ese diñeiro que podíamos estar tendo as necesidades, pois non se pode tocar nel. Entón, pois, debido a esa lei. Entón, nós o que pedimos non é que temos pedindo ao goberno do Estado fondos, financiación, etc. Nós o que pedimos é que se derogue esa lei para poder gastar o diñeiro que ten o Concello de Viana. Non estamos con esta moción
pedíndolle ao Goberno de Madrid que nos mande fondos ni nada. Nesta moción, ojalá nos mande tamén, pero nesta moción o que pedimos é que poder gastar os nosos fondos. Non é despois, hai outra cousa, é dicir que todo o que se está baraxando, algunhas propostas que están salindo nos medios de comunicación, non é que nos deixen gastar os fondos, é que nos os queren requisar. Os que temos superávit, os que teñen fondos, os concellos que teñen aforros, unha palabra, pois queren requisar o goberno do Estado. Entón, a parte de non deixar gastalos, queren requisarlos. Entón, desde logo, non ten nada que ver co que acabas de comentar. Isto é a Lei 2/2012, que é o que presentamos, que se derogue para poder dispoñer deses fondos. Desde logo, a Corporación de Viana, lógicamente, pois teria que decidir onde gasta eses fondos, ou o goberno que houver no seu momento. Entón, bueno, isto é o que presentamos. Nós non estamos presentando ningún tipo de norma de pedir que caia un fondo de euros para os concellos, nin cousa ninguna, solamente a Lei de Estabilidade Presupuestaria. Entón, non podemos dicir que se mete iso aquí, porque realmente isto son cousas distintas. O que está presentando son outras cousas que non ten nada que ver ca Lei de Estabilidade Presupuestaria. Entón, se queren presentar unha moción con todo iso, pois debátese, pero nesta lei, nesta moción, fundamentalmente, o que se pretende é a derogación, pedir a derogación desta Lei de Estabilidade Presupuestaria, a lei chamada Lei Montoro, e tamén, despois, que, como segundo punto, pois, o interlocutor de Galicia, dos concellos galegos, que sea a Federación Galega de Municipios e Provincias, no que están representados todos os concellos de Galicia e as 4 diputacións. E penso que mellor representación que esa para poder negociar en Madrid, pois non hai. É dicir, que eu penso que a representación dos concellos galegos, para iso está a FEGAN. Para iso está ese organismo que nos representa a todos os concellos. ¿Eso es que se está diciendo en esta moción? No, da derogación da lei, eu polo que escoitei, que eu non a conozo porque non se presentou esa emenda por escrito en ningún momento, pero polo que acabo de escoitar, esa emenda non dice que se derogue a lei. Vamos a ver, repíteme. Flexibilizar a regla de gasto o resto de reglas contidas na Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera, para que todas as entidades locales poidan dispoñer do 100% os remanentes de tesorería, os seus aforros, os aforros dos vecinos, xenerados durante os últimos anos para incrementar aqueles servizos e medidas que permitan actuar primeiro contra a pandemia e despois contra a crise sanitaria, social e económica derivada da mesma, sen poñer en risco a capacidade financiera da entidade local e sempre en coordinación coas comunidades autónomas e o Estado, de forma que a súa autorización para os fins descritos non compute no exercicio 2020 para o cálculo da regla de gasto e estabilidade orzamentaria. Creo que aí está ben definido. O segundo, transferencia dunha parte proporcional dos fondos europeos que reciba España ás entidades locais para poder compensar o impacto do COVID-19 nos seus ingresos e gastos organizados. Tamén creo que está ben descrito. O punto terceiro, prorrogar os prazos para que as entidades locais poidan executar os investimentos financieramente sostibles, financiados con cargo ao superávit de 2018 ou 2019, dado que a suspensión de prazos administrativos como consecuencia do estado de alarma provocou que moitas delas non finalicen en 2020. Tamén é real. Cuarto, creación dun fondo de 5.000 millóns de axudas directas e sin condicións ás entidades locales e de fondos específicos por valor de 1.000 millóns de euros para compensar o déficit nos servizos de transporte públicos e para cubrir o custo da colaboración das entidades locales na xestión de ingreso mínimo local. Creo que está ben. A ver, eso non, volvo a decir, non ten nada que ver. Aí falase de flexibilizar, falase de flexibilizar unha lei de que a regla de gasto, que é o peor que ten esta lei porque nos impide gastar, que se flexibilice, que non sei que non sei quanto. Nos pedimos derogala para que podamos dispoñer dos recursos que ten o Concello de Viana, que se podan ese diñeiro que ten, eses aforros que ten o Concello de Viana, pois decidan a Corporación Municipal de Viana onde lle dá a gana gastar. Que non lle teña que decir nin o Goberno de Madrid, nin o Goberno de Santiago non quere gastar, porque son deles. Non lle roubou, nin lle pediu a ninguén, son do Concello de Viana. Entón, os quere gastar o Goberno, que haxa, ou que hai neste momento, que hai no futuro, ou como sea, cando se aprobe, pois, que as medidas legais que sean na corporación decidido, etc., como os planes de obras ou como considere, pois poda gastar.
nos despois, se o goberno de Madrid, tal como dice, se pide, pois nós eso valoramos positivamente, que se pida que haxa un fondo pos concellos, que se pida que haxa para a COVID máis dinheiro, etc. Eu iso pareceme ben, pero, desde logo, o que estamos aquí analizando é a Lei de Estabilidade Presupuestaria, e nós pedimos a derogación, que se elimine esa lei. Entón, alguna cousa máis? Votos a favor? Hay que retirarse. Queda rexeitada a moción presentada por 4 votos a favor e 5 en contra. Antes do punto oitavo chegou unha comunicación que é solamente a efectos de comunicación do 27 deste mes, que estaba a orden do día presentada e tamén estaba a orden do día mandado aos concelleiros. Entón, chegou unha comunicación do Concello de Quintela de Leirado que paso a ler. Digo porque é unha comunicación ao Concello de Viana do Bolo. Non é a alcaldía, é ao Concello de Viana do Bolo. Entón, esta comunicación dice o seguinte: expediente 99-2020, grupos políticos, moción do PP, dimisión de Rodríguez Villarino e cese do subdelegado do Goberno. O voceiro do Grupo Popular razoa e motiva a dita moción. A vista daquela, este pleno, por unanimidade, estou falando do Concello de Quintela de Leirado, que foi o que mandou isto, acorda exixir a dimisión como deputado provincial e como concelleiro no Concello de Ourense do portavoz do Grupo Socialista Rafael Rodríguez Villarino, xa reformado polo Pleno da Corporación Provincial de Ourense en decembro de 2019, pola súa actitude destructiva, especialmente cos autónomos e pemes da provincia de Ourense. 2. Solicitar ao Goberno de España o cese do subdelegado do Goberno por actuar con subordinación ás decisións do seu superior xerárquico na organización política na que milita, causando inseguridade e potenciais efectos económicos adversos a milleiros de ourensanos, e por quedar acreditada a falta de transparencia e ocultación de documentos no procedimento administrativo que afectan gravemente os intereses da veciñanza provincial. 3. Dar traslado deste acordo ao Goberno de España, a alcaldeses, a concellos, a presidente da FEM, a presidente da FEGAN, aos presidentes de organizacións autónomos a nivel nacional, autonómico, provincial, a todas as asociacións empresarias de Ourense, así como aos 92 concellos da provincia de Ourense. É unha comunicación que, como viña dirigida ao pleno da corporación, pois digo, e xa digo desta moción que se aprobou no Concello de Quintela de Leirado, unha moción do Partido Popular pedindo a dimisión de Rodríguez Villarino e o cese do subdelegado do Goberno. Punto oitavo. Mocións, robos e preguntas. Alguna moción? Algún robo? Alguna pregunta? Sí, eu teño varias. Vale. Bueno, vamos a ver. Pasaron tantos meses, pero bueno, eu quería felicitarlos por la organización da Festa de Androlla, pero con algún reparo. Entonces, eu supoño que nadie pensou, cando se montou a carpa e cando se abriu todo no polideportivo, en caso de que houbera unha emergencia sanitaria, como se chegaba ao polideportivo? Non había un plan de evacuación, porque non podía chegar ninguna ambulancia hasta a porta do polideportivo. Outra cousa, un coche de bomberos tampouco podía acceder. E normalmente que cando se fai este tipo de eventos, o coche de bomberos ten que poder acceder ás 4 fachadas do edificio. Neste caso non podía acceder a ninguna. Dentro do pabellón había 1.500 personas e pasaría para entrar había unha porta de 90 centímetros. Solamente digo eso. Pregunta, fai no ano 2018... Pero vos preguntes? Sí. Vale, agora quería que contesto. É dicir, eso de que non podía acceder, pois non é exactamente así. É dicir, podías acceder ao
porque había unha zona por detrás onde se podía acceder ao pabellón, que vémoslo aberto, eso non estuvo cerrado en ningún momento, e tamén había unha porta de emerxencia que se abriu xusto no medio do pabellón, e despois estaban as portas que non son de 90 centímetros, que son moito máis de anchos, como todo o mundo sabe, que as portas do pabellón non ten 90 centímetros de anchura, ten muitísimo máis. E despois hai unha parte, unha porta por detrás, mesmo en frente a esa, hai outra porta que incluso se abriu máis este ano, e entonces eso, desde logo, creemos que era suficiente para evacuar. E depois tamén para os servicios sanitarios e bomberos, desde logo había un acceso, como houve sempre, polo mismo sitio, houve sempre, para poder acceder ao pabellón. Alguna pregunta máis? Voy a aclarar unha cosa. Ten que ver por lo menos dúas portas. E cada porta tiña que ter de anchura, calculado polo código técnico, tiña que ter 7 metros de anchura. As escaleiras de emergencia tiñan que ter 8, as escaleiras de salida tiñan que ter 8 metros e só hai 3 centímetros. Así que ese vestíbulo era unha auténtica ratonera. Alguna pregunta máis? Sí. No ano 2018 usted fotografiouse que había recibido un desfibrilador e non sabemos onde está. Ni que foi de... Non lle fico falta, non? Por suerte. A ver, ese desfibrilador nos está no coche de protección, que é o coche que temos para estas emerxencias. E é onde está, porque deu-nos protección civil. Estaba aquí, pasou todos os... Lóxicamente, deronlo do paquete. E, por suerte, non houve que utilizado. Que como non sabíamos onde estaba, e ben saber onde está. Pois está no coche de protección civil. No pleno do 30 de septiembre, trouvemos varias fotografías do estado actual dunhas carreteras. En concreto, eu creo que era o Castro, a de Benvibre e a de Cornelos, onde había un montón de baches e as obras levaban feita en menos dun ano. Entonces, usted dixo que xa se lle había avisado a empresa constructora para que reparara, ou senón que se iba a tirar do aval ou da fianza que deixara e que se iba a arreglar. Sí, a empresa que fixo a obra estuvo aquí a semana pasada e comprometeuse a reparar eso durante o mes de agosto. Xa que non nos está sin facer, pero comprometeuse porque senón nos vamos a botar máis a fianza para reparar esas deficiencias de proposta, claro. Eso pasaron casi un ano. No, pero é que a garantía da obra son 4. O sea, non hai ningún problema para tomar ya a fianza. Prácticamente, porque o técnico que fixo o proxecto está ao tanto en contacto con a empresa que fixo a obra. Entonces, como pensan a faceros? Dixo que en breve, que ahora neste mes, que van a facer seguramente todas esas reparacións. Venga, outra pregunta. No pleno anterior, eu estaba intentando porque consideraba que estaba fraccionando a obra da ampliación da Casa de Cultura e dixenlle a ver a cuánto había ascendido e usted dixo que neste pleno que nos iba a traer o presupuesto ao que había ascendido. A ver, nese pleno de non mira acta, eu contestei que tiña a disposición para ver o expediente completo da obra nas oficinas municipais e que podía ver exactamente todo o que quixera ver desa obra. Tanto o proxecto inicial da obra da ampliación da biblioteca tal como despois a parte que non iba no proxecto e que se fixo con fondos municipais. Está todo no expediente e ali, así me dixen, pode ir ao expediente, ver todo e dentro das cuestións legales pode sacar fotocopia do que considere sempre cando sea legal sacar. No expediente só está a primeira fase. A segunda fase tuve que me buscar a vida a buscar facturas. Entonces, bueno, pues non o sei. Porque foi usted fraccionando a obra. Incluso hai unha parte da obra que a fixo dúas facturas. A mesma empresa. Bueno, foi fraccionando a obra e a min sabe, unha vez que sumei todas as facturas, sabe 111.809 euros. Pues non o sei. Sale tamén uns 10.000 euros tamén de proxecto de dirección de obra. Pois serían uns 120.000 euros. Eu con
Si ven toda no paquete, hai que traer a plena. Considera moitas cousas, pero non sabe a legislación, polo que vexo. É dicir, ben sabe que a capacidade do alcalde é un 10% do presupuesto ordinario. E o presupuesto ordinario do Concello de Viana, que se aprobou outro día a legislación, son sobre 3 millóns de euros. É dicir, que o alcalde pode aprobar 300.000 euros redondeando. Entón, pois, bueno, iso é o que dice a lei, non o digo eu. Iso é o que dice a lei. Non o digo eu, dice a lei. E se considera que iso é ilegal, pois claro, no seu dereito de poder levar aos tribunales ou onde considera. É dicir, nós fizemos un proxecto que se presentou e que tuvo apoio da... Espera un momento, deixe-me falar a mí. Un proxecto que está aí feito, e que se pode ver, calquera persona dos que estén aquí, se queren velo, ao salir pode velo, a obra, porque está aí mesmo, non hai que salir nin para fora. Esa obra, que é a ampliación da biblioteca, ten un proxecto que foi aprobado e que foi subvencionado polo GADER, polo Grupo de Desenvolvemento Rural Sin Navia Vivei, e tamén foi subvencionado pola Consellería de Cultura. Entón, é dicir que ao Concello de Viana ese proxecto prácticamente non lle supuxo económicamente casi nada, porque foi subvencionado. Que pasa? O proxecto non alcanzaba todo o que se edificou. A parte do baixo non iba no proxecto inicial, porque no seu momento, cando o oficio arquitecto municipal, ese proxecto, pois considerouse, a parte que para que tuvera os puntos necesarios, non subvencionaban o Grupo de Desenvolvemento Rural ni a Consellería de Cultura non subvencionan garaxes. Entón, solamente subvenciona a ampliación da biblioteca, e a parte de abaixo non era unha ampliación da biblioteca, o cual era absurdo poñela, porque nos iban a dicir, oiga, ustedes isto non é para unha biblioteca, entón, isto é para un garaxe, non é unha biblioteca. Entón, pois, lógicamente, non o metemos no proxecto porque non nos iban a subvencionar. Iban a subvencionar a parte que era para a biblioteca. Por eso nos subvencionou Cultura, por eso nos subvencionou o Grupo de Desenvolvemento Rural co máxima subvención que pudiera. Entón, iso é a realidade. Que pasa? Na parte de abaixo, consideramos, do Grupo de Goberno, que había un espacio moi adecuado para facer ampliar un garaxe. É, sobre todo, o garaxe para os vehículos municipales, para o vehículo de protección civil, sobre todo os municipales que estaban aparcando o seu coche ali cerca do Concello, que era moi complicado o acceso, porque é un trozo de un baixo moi pequeniño, e que lles era moi complicado aparcar ali o vehículo. Entón, como ese local quedaba por baixo e sin uso, pois decidimos, con fondos propios do Concello, arranxalo para destinalo ao garaxe. Pero iso foi un motivo, non é fraccionamento de nada, é que iso non entraba na axuda, porque non pode entrar con axuda de Cultura, nin con axuda do Grupo de Desenvolvemento Rural, que nos subvenciona a ampliación da biblioteca, non pode entrar no garaxe. E iso entende todo o mundo. Entón, como vamos meter un garaxe para unha biblioteca, como se fora a axuda para unha biblioteca? Entón, usted mire ben as cousas. O de abaixo non é unha biblioteca, nin é como ampliación de unha biblioteca. E por iso se fixa a parte. Usted fixa a parte de abaixo, que é a segunda fase, como se fora unha obra menor. Que era unha obra menor, que non chegaba ao seu que marca. Hai uns muros de hormigón que sujetan o edificio. Aquí, como que son unha obra menor? Vale, pois o que considera. Vale. Non podo discutir se además, que é moi experto. No, eu non sou experto en nada. Eu solamente lle dixen un momento dado que incluso esos muros de edificio salíanse da fachada. Non lle vou discutir. Non lle vou discutir se é obra menor ou máis. Señor alcalde, usted tabicou a zona do baixo onde se salía o muro da fachada. A ver, quando facer este tabico? A ver, eu non lle vou discutir esas cousas. Non lle vou discutir. Pode enseñar o que é. Hai picos no garaxe. Usted fraccionou ahora en pequenas partidas, encima non as publica. Os contratos menores dalle por non publicados. Están a disposición de todo o mundo. Os contratos pequenos. Usted pode ir ao Concello e mirar, son por non os publican na página web. Bueno, sí, eu... Facebook. A ver, vamos a ver. Os contratos están ali. Xa lle dixe no pleno pasado que non sei que quere responder. Non quero responder nada, se esos son decretos que están a disposición, pode
pode ver o campo que ia. Eso pode ver o campo que ia. E se vostede ten alguna dúbida de alguna cousa, pois xa sabe de aquí. Pero ver, isto, tuve que pasar unha mañana Pide aos funcionarios, e a secretaria, pide tal, e digo, que Pero é los funcionarios no tienen ningún problema que me dan. o que tu ya, todo en orden, que lle deran vostede o que quixera. Pero era más fácil que pudiéramos ver todo. Mira, porque é un concelleiro que ten que traballar, porque non pode levar as cousas á casa. Se usted quere ter un puesto de concelleiro, aí estar no sillón mirando con a pantalla, pois, lógicamente, eu tamén traballo, tamén vou ao concello como alcalde, e no pueblo, pois o compromiso está usted. Como se Usted dice no se claro? preocupe por lo meu, preocúpese por lo seu. Nada más. Quería preguntar, a ver, no asallo que se deu na mesa de Androia, ¿cuántos vasos se compraron? Mira. Todos ustedes, ¿no? Non me interesa. 1.200, 1.300, No, máis. 1.500. 2.500, penso. Non o sei. Bueno, hai que mirar na factura. Claro, xa se verá. Na factura. Non o sei, eu non podo dicir o que son porque non o sei. Eu que sei é que se compraron suficientes para as persoas que viñan a comida no pabellón e as que estaban na casa. Os que iban na casa. Na carpa de los outros anos. Pois igual se pediron de menos, non o sei, eu non o sei. ¿Quieres saber esto? É a primeira noticia que temos que ser. Quiero ver esto. Pero de todas formas, eso Está está... pagando de 2.500. Usted pagó 7.000 euros por ellos. Eu non o sei o que... Pagó 7.000 euros por Vale, eso. eso está na factura. 7.000 euros por esos vasos. Quitou o cordeiro do menú para forrar. E gástame 7.000 euros en paso. Nada máis. Vale. Eu molestei, e tamén pedí un presupuesto parecido á mesma empresa, e puxemos a un 15 por mesmos vasos. É dicir, usted paga 2,6, 2,8 e ele pone 500 a un 15. É por Era para a muchacha. Pues para saber canto lle cuesta. Por favor, Era para a muchacha. yo non sei gestionar os números a A ver, Pero voy a por otro ejemplo de efectivo. a pregunta cuál é? La pregunta es, A pregunta cuál é? si usted quita o A ver, cordeiro do menú, diga a pregunta. la pregunta es, si usted quita o cordeiro do menú para forrar e logo gasta 7.000 euros en vasos, A ver, eu doulle a explicación de por que compramos eses vasos este ano. É dicir, que eran uns vasos diferentes aos dos outros anos. Eran uns vasos que tiñan varios colores. Os outros antes eran solamente dun color, non era un vaso plasmado con unha serigrafía sin color. Este ano fixeron uns vasos especiales con colorido, con o escudo de Viana de colores e todo eso, fundamentalmente para conmemorar o 50 aniversario da festa de Androia. Entón, foi un caso extra que se fixo nuns vasos distintos para que foran conmemorativos do 50 aniversario da festa de Androia. Eso foi o motivo polo que fixemos uns vasos distintos aos que se facían habitualmente. Lóxicamente, eses vasos eran distintos, pero eran máis caros, porque tiñan, sobre todo, as empresas que se dedican a facer isto en cerámica, se lle coas colores, é cando sube o precio. Se faz como antes, claro, lle digo que salían os meus. Se faz como bacán. Que pasa? Ao facelos en color, con varios colores, serigrafiados, con feito de Viana do Bolo, 50 aniversario da festa de Androia, en diferentes colores, todo eso encarece o produto. E supoño que todos os que están aquí, ou unha gran parte deles, foron á festa de Androia. Entón, viron que o vaso era distinto. Eu pode dicir, pois non me gustaba, vale? Pode dicirlo, cada un pode dicir, o para gusto non hai nada escrito. Eso é verdade. Pero, desde logo, non se pode dicir que eran os mesmos vasos que hai 2 anos. Eran uns vasos totalmente distintos e eran uns vasos conmemorativos do 50 aniversario. E fizémoslo precisamente porque era o 50, igual que fizemos outras cuestións, sobre todo a nivel publicitario e a nivel tal, para de alguna forma conmemorar ese aniversario que era o 50, que eu penso que o 50 é unha cifra bastante redonda para non conmemorar que levamos 50 anos da festa de Androia. Entón, dende logo, eu penso que esa diferencia económica que dice, que eu non sei, eu non lle vou discutir, porque eu teño datos económicos do que costou aquí nin os 2 anos, nin os deste ano. Eu, se quere, para o pleno que ven,
traigo as datos das dúas e podemos compararlos aquí, se quere. E senón, pois, temos o tema do Concello, que xa polo que vexo, dixo que fora vendo, pero eu non sei se son así, se non. O que está claro é que todo o mundo recorda o que foi a festa da Grolla, recorda o vaso. E supoño que todo o mundo que recorda ese vaso sabe que era distinto hai 2 anos. Entón, eu non teño máis nada que dicir con respecto ao vaso da festa da Grolla. Chegaba para o cordeiro. Ai, ordenamento. Alguna cousa máis? Sí, Vaya por un colocación, Alguna cousa? eu sí teño, é rápido. En relación a la contra das sentencias judiciales, tamén debía traer para que todo el mundo que se deba gastar unha abogado. Debería decir. Pois o próximo pleno xa digo. Exactamente. Os abogados, claro, que cobran, lógicamente. Por eso, pero debería decir. E agora, a ver, con respecto a sentencia de Viacua, quero recordar que eso foi aprobado por unanimidade nesta corporación. Que foi aprobado por unanimidade de personarnos neses contenciosos, foi aprobado por unanimidade os gastos dos abogados e foi aprobado por unanimidade incluso nos expedientes que se abriron posteriormente e despois tamén os abogados e todo isto. Entón, eu sei que é unha cifra, porque claro, son juicios moi laboriosos, son juicios que teñen técnicos, non solamente os abogados, senón que levan, é que chegaron ao Tribunal Superior de Justicia. É claro que cuesta, pero que aforramos nesas sentencias con Viacua xa vai máis de 300.000 euros. Bueno, pero para información da xente, donde Sí, non hai problema. tuvo que recurrir. Outros que tamén recurrir. En cuanto aos contratos de Perdona, Ramón, perdona. Non, espera un momento, agora estaba falando Perdón. Mira, en cuanto a los contratos de honores, evidentemente temos que os concelleiros na unidad de ver os expedientes e ir mirados, pero tamén hai obligación de publicados. Por la lei, se queren que se publiquen e tal, 63.4, por la lei de todas formas, este Concello, como ben sabes tú, e como ben sabemos todos, o personal non é abundoso no tema administrativo. Temos un personal exiguo, e de feito temos que reforzarlo casi sempre con algunhas vías administrativas. De feito, ahora contratamos un, porque non hai personal suficiente para levar todo eso. Se encima ten que agarrar e ir publicando cada cousa nunha página non tal, pois, bueno, eso resta traballo e necesitaríamos outra persona para dar todas esas publicacións. Esas publicacións que, como digo, calquer concelleiro, eu gustaríame que me dixera se algún funcionario me dixo que eu non daba permiso para que se vira. Gustaríame que dixera a ver que funcionario lles dixo eso. Porque eu, desde logo, a sorte que cae de miña aos funcionarios é que se queren ver cualquier expediente relativo a inversión do Concello, pois teñen a disposición e tal. E incluso, se poden levar copias, que se poden levar. Eso non, eu penso que non hai duda no ninguna. hay duda ninguna, de eso no hay duda. Solo decimos que, bueno, que ayuda a ver, pero que... No, pero tamén vou ao Concello e vamos todos. Eu cando estuve na oposición tamén iba a ver os expedientes ao Concello. Estuve nun bastante anos na oposición. E agora vou igual. Eu de todas formas quería ya aclarar. Espera un momento. Santi, alguna pregunta? Alguna pregunta máis? Bueno, sí. No, aquí xa pasou o turno. A ver, acabouse, pois isto damos por rematado o pleno. Entón, como sempre, desde que estou de alcalde, pois pode preguntar ao público sempre e cando se tiñan e se con respecto ás persoas que están aquí representando a todos na corporación municipal, porque se estamos aquí a por votar e merecen un respeto á hora de falar. Entón, pois, bueno, se quere alguna persona facer alguna pregunta e eu podo contestarlle, contesto, e senón, pois, terá que ir polo Concello para recabar esa información que pide. Alguna pregunta? Sí. A ver, sobre lo de Viacua, ¿esto qué es? Pues usted cuando entró al gobierno se reía del señor Alesmo que fue a juicio con 120.000 euros, perdió el juicio con Viacua. Veo que usted sigue metido en plenos y juicios con Viacua y pagando abogados y perdiendo juicios y perdiendo tesoreros de Viacua. ¿Por qué me echa Viacua? Coge a 5 chavales de Viana, les forman y la van a depuradoras, que pintan en los pueblos. Ahora usted es depuradora de Terroso.
Pero es que limpiar la parte de las sandías nunca se ha limpiado la cuna de depuradora. Digo yo. A ver, ¿Por qué no echa Villaco ahí? a ver, con respecto a Villaco, no ano 2007, que eu non estaba de alcalde, deixe-me contestar. No ano 2007, que eu non estaba de alcalde, pois a Corporación Municipal, presidida por Andrés Montesinos, adjudicoulle a esa empresa Viacua a concesión das aguas de Viana. Bueno, a Viacua non, naquele momento era Aquafes, que despois pasou a chamarse Viacua. Concedeulle por 25 anos, a concesión administrativa por 25 anos hasta o ano 2032. Eso é unha... Nos, cando chegamos ao goberno, non podemos incumplir o que está acordado. A ver se entende. É dicir, ojalá puidéramos chegar e dicir, no, isto non nos gusta, pues, no, a ver, hai unha legislación, hai unha actividade administrativa, e se foi adjudicada legalmente, naquele momento, os informes ou o que fora, e foi adjudicado, lógicamente, ten que seguir. Nos, como Viacua, nada máis que cheguei ao goberno, no primeiro que fiz o Viacua a chegar, non levaba un ano o mestre alcalde, pediu unha entrevista o mestre alcalde e dixolle que lle debía ao Concello, que lle debía 250.000 euros. Que lle debía de atrás 250.000 euros que non quixera pagar o anterior alcalde. Entón, eu falei ca secretaria, analizouse, tuve unha entrevista con eles, dixeronme onde se debían ese diñeiro, entón, a secretaria que había aquí no momento dixo, non, é que isto non se pode pagar, isto non é unha cuestión que sea legal, isto non se debe pagar. Acto seguido, tamén eu comentei a empresa noutra reunión, dixen que isto non o pagamos porque a secretaría do Concello dice que esta cantidad económica que non está debidamente justificada para pagar. O seguinte proceso foi que a empresa nos meteu en contenciosos, 4 contenciosos. Ante eso, debatiuse o pleno, se nos defendíamos, se o Concello se defendía deses contenciosos, ou pagaba 250.000 euros, que era o que reclamaba. Eso foi ao pleno da corporación, foi máis ou menos por ano 2016, non recordo as fechas. Entón, nese pleno da corporación, a corporación, lógicamente, ao meu punto de vista, moi acertadamente, por unanimidade, dixo que non podíamos pagar eses 250.000 euros porque, incluído o anterior alcalde, Andrés Montesinos, dixo que ele xa non quixera pagar porque non era legal pagar. Entón, non nos pagamos. Que pasa? Como isto estaba non contencioso, houve que nombrar uns abogados que foron tamén avalados pola corporación municipal. Non foron abogados que nombrara este alcalde. Nombrouse a corporación municipal. Houve unhas propostas de abogados nas que o Partido Socialista propuxo un abogado e no que o BNG propuxo outro abogado e o Partido Popular non propuxo abogado ningún. Dixo que iba a dir. Votáronse antes de nomeados, votáronse na corporación municipal eses abogados e salieron aprobados eses abogados para defender o Concello. A parte de defender o Concello e os abogados, tamén se aprobou o sistema de pago. Entonces, do que nos cobrarían, entonces pediuse unhas ofertas e aprobáronse esas ofertas para os honorarios dos abogados e de peritos, etc. Bueno, eu penso que non nos defenderon tan mal, porque non perdemos ni un solo juicio, ni un solo. Que pasa? A empresa é unha empresa multinacional, ten abogados en plantilla, resulta que cando hai unha sentencia da primeira instancia recurre a segunda porque ten abogados, entonces, lógicamente, isto é unha luita de David casi contra Goliat, pero estamos la ganando, estamos amorrándolle, xa digo, porque non solamente esos 250.000, é que despois, esta última sentencia que acabo de dicir, de 50 e pico mil euros, esta foi xa, non era desas 4 iniciales, senón que incluso despois nos mete máis. É outra que tamén non nos quería manter a fosa de Tarroso, dicindo que tal. Bueno, todo ese conflicto judicial, a resposta, antes de salir sentencias incluso, eu falando con Viacua un día, dixenlle, bueno, aquí estamos nun conflicto judicial que non é bom para ninguén, entón, bueno, se vosotros queredes rescindir o contrato, non estamos abertos ás propostas que nos fagades de rescindir o contrato. Encargámonos de todo. E a empresa dixo, rescindir o contrato vai nos costar millóns de euros, porque nós temos un contrato hasta o 2032 e hai que nos pagar o beneficio que figura no contrato hasta o 2032. Se queredes, bien, senón non hai restricción. Claro? Que facemos ante iso?
tenemos que nos defender. Estamos, de momento, ganando. Que pasa? Que nos cuesta caro, sí, ainda máis nos custa pagar do que nos piden. E iso é a realidade de Aqua. É dicir, a realidade de Aqua que día sí, día tamén estamos nos enfrentando a unha empresa moi potente. É dicir, é unha empresa que é unha filial dunha empresa multinacional, como é Aguas de Barcelona. É dicir, é unha multinacional moi potente que ten en todo o mundo, e esta empresa é unha filial desa gran multinacional que hai. Entón, teñen moito poder. Aquí en Galicia teñen concesións por todos lados. Entón, bueno, pero estamos defendendo os intereses de Diana, que os abogados están facendo unha boa labor, penso eu. Porque de momento non se perdeu un solo juicio de todo. Os que se presentaron. Luego la fijación que tiene usted con el señor Montoro, porque se ha echa la culpa de que no podemos pedir dinero en los ayuntamientos y le había oído al señor Pedro Sánchez decir que permitía que las autonomías frente a la novilla y ayuntamientos se podían endeudar. Ahora pido yo otra cosa. ¿Usted para qué quiere endeudarse con el Curanovil? ¿Cuánto dinero lleva gastado usted en Curanovil? Si lo primero que hizo es analizar para Alfonso Rey y dejarnos aquí a todos tirados. Eso de primero. ¿Cuánto lleva usted gastado en Curanovil? ¿Para qué quiere endeudarse si no ha hecho nada? ¿Para qué quiere dinero para Curanovil si no ha hecho nada? O sea, esa es la pregunta. Mira, esa é unha pregunta ou non? Es una pregunta que le hago. ¿Para qué quiere usted endeudar al ayuntamiento con el Curanovil cuando de momento lo ha gastado un puto duro? A ver, o tema da lei Montoro, que de todo eso xa Sí, su financiero personal. está explicado. La culpa del Se non de la entende, España. pero se non entende, pues non teño máis El nada que equipo explicar. Montoro, no te dejan Por favor, endeudarse con por favor, Montoro. por favor, Pedro Sánchez ha por dicho que favor, sí, podíamos por favor. endeudarnos. Alguna pregunta máis? Sí, hombre, sí. ¿Para qué quieres dinero? Estades gobernando gracias ao apoio dos socialistas. Vale? Aí sabemos todo. É evidente que os socialistas ahora reconocen que se equivocaron polo que estades en minoría. Por que cojones nos vais ya? Estamos elegidos legítimamente. Sí, sí, xa o sei, pero non reconocedes que ahora mismo non vos quere o povo. Por que irnos? Xa o sei. Afortunadamente creo entendido que non tedes sueldo. Eso que van a hacer para que nos voten, pero no nos vamos a ir. Eso sí que é ser condescendente. Al que tenga el PSOE le pido fuerza, voluntad y valor para que esa persona me diga ahora. Alguna pregunta máis? Bueno, pues entonces